Ola, na clase de hoxe falaremos do documento máis importante que existe en España. Este é a Constitución española. Empezamos! Sabes que é a Constitución? A Constitución é un libro onde se recollen as normas básicas de convivencia para a vida dentro dun país. A partires da Constitución, elabóranse outras leis e normas que en ningún caso poden ser contraditorias cos principios desa Constitución. Sabías que moitos países teñen constitucións e que estas xa existen dende hai séculos? Non soamente as hai en España. A Constitución española data do ano 1978. Tras un longo período de ditadura, todos os grupos políticos se puseron de acordo. En que? Pois en redactar un texto que permitira a convivencia pacífica e ordenada da poboación española. Este gran texto foi a Constitución española, pola que nos seguimos resendo aínda agora no ano 2025. Grazas a esta Constitución, España empezou un novo réxime político, a democracia, da que falamos no vídeo anterior e que substituíu a ditadura franquista instaurada pola forza por Franco tras unha guerra civil. E de que fala e que ordea esta Constitución? En primeiro lugar, fala dos dereitos, deberes e liberdades que deben ter os cidadáns españois. Por exemplo, a Constitución di que todos somos iguais ante a lei, que non se nos pode discriminar por raza, fealdade, relixión. En segundo lugar, fala de como debe ser a organización política de España. Especifica que España debe ser unha monarquía parlamentaria e que os tres poderes deben funcionar independentemente. Por exemplo, unha monarquía parlamentaria é aquela na que o xefe do Estado é o rei e a persoa elixida en votacións por todos os españois en idade de votar é o presidente do goberno. En terceiro lugar,
A Constitución establece as divisións territoriais de España. Isto é, de que forma debe estar dividido o Estado español. En cuarto lugar, establece onde debe situarse a capital de España, cales son as linguas oficiais e, por último, detalla unha serie de símbolos como escudos, bandeiras, que son diferentes aos doutros estados. Ata aquí a clase de hoxe, na que falamos da Constitución española. E agora... tócache. Investiga. Cal é a Constitución máis antiga que segue en vigor a día de hoxe? A resposta é: a Constitución máis antiga que segue en vigor a día de hoxe é a de Estados Unidos, que foi redactada e aprobada no ano 1787. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!